A acuarela é a protagonista da nova exposición que se pode visitar na Casa da Cultura da Pobra do Caramiñal. 4 artistas, 4 estilos e unha mesma técnica danse cita na mostra 4 pincéis. A auga e o pigmento únense para dar forma a 4 maneiras diferentes de entender a acuarela. Eva Garea Traba, Ana María Cortizo, María Asunción Rodríguez e Cristina Corral Vázquez presentan na Casa da Cultura Raquel Fernández Soler unha selección das súas obras, con propostas que van desde o realismo ata a mancha máis expresionista. A exposición se titula 4 pincéis porque somos 4 personas que pintamos e cando ano pasado nos propusemos esta aventura pensamos que sería bo pois que abordáramos os mesmos temas pero cada unha desde a nosa perspectiva personal e da nosa maneira de facer. E este é o resultado. Hai algunhas que están de 4 en 4, outras que están de 3 en 3 porque non chegamos, pero que tamén nos pareceu que sería bonito dar un pouco de flexibilidade e non encorsetar todo aí de unha maneira. Un percorrido por diferentes temáticas e linguaxes no que tamén hai espazo para a paisaxe galega, o retrato, a figura humana e o libro de artista. Para Cristina Corral Vázquez, esta é a súa segunda exposición neste espazo cultural. Eva Garea Traba chega, ademais da acuarela, o seu traballo arredor do libro de artista. María Asunción Rodríguez céntrase principalmente nas paisaxes galegas, mentres que Ana María Cortizo participa por primeira vez nunha exposición colectiva despois de descubrir a acuarela no ano 2021. Esta noite quero falar de algo máis sinxelo, quero falar de agradecemento. Grazas, Ana, por vir por primeira vez, a Eva e Cris por volver, a Asun por volver tamén unha vez máis e facer que pouco a pouco esta casa tamén sexa un pouco túa. E grazas ás 4 por lembrarnos que a arte non é só o que queda nun lienzo. A arte tamén é o que queda en nós despois de mirar. Oxalá esta exposición vos faga sentir algo, que unha obra vos pare, que outra vos sorprenda, que outra vos traia un recordo, que outra vos emocione, porque ao final, cando a pintura consegue iso, cando consegue durante un instante sintamos algo diferente, xa cumpriu a súa misión. Unha mostra que pon en común 4 traxectorias e 4 formas de mirar a través dunha mesma técnica. É unha exposición que é un pouco aventura e un pouco tamén ten un pouco de detectivesco pola vosa parte, porque como vedes non teñen cartelas, as obras, e non teñen os nomes. E en parte é unha sorte, porque vos vai obligar a ir vendo cal é de cada quen, todas teñen un colorciño debaixo, cada unha de nós ten un color que podedes ver nos 4 autorretratos que están ali, e entón con ese color podedes ir identificando as obras de cada unha. 4 pincéis poderá visitarse durante todo o mes de agosto na Casa da Cultura Raquel Fernández Soler da Pobra do Caramiñal.